Bergantiños é máis que un lugar. É identidade, comunidade e, sobre todo, futuro. Aquí cada empresa ten a súa historia, pero tamén forma parte dunha historia compartida. Porque do noso mar nace un futuro que compartimos con toda a comarca. E das nosas raíces, un selo de identidade único no mundo. Raíces fortes como o noso campo que sementa oportunidades para emprender. En Bergantiños facemos que te sintas na casa. E damos forma ás ideas para que os proxectos brillen. Con innovación e tecnoloxía para conectar as persoas e abrir novos camiños. Porque a mobilidade axúdanos a avanzar, tamén como comunidade. E con esforzo, Cada un forma parte do éxito de todos. Bergantiños está en plena forma e en Axover queremos acompañar aos novos proxectos de emprendemento, asesoramento, visibilidade e formación para lograr un tecido empresarial máis unido que nunca. 200 negocios de Bergantiños forman parte desta comunidade que medra día a día. Porque en Bergantiños, se colaboramos, gañamos todos. Axover. Xuntos creamos oportunidades.